Unha mistura de linguaxes artísticas, vencello de expresións plásticas de distintas xeracións e estilos. Unha escolma de 23 obras como as que estamos a ver chegan a lugo a través da exposición Facer Camiño. Dende hoxe ata o 4 de outubro xa é posible visitar no Museo Provincial esta mostra creada e ideada pola Real Academia Galega de Belas Artes. Pintura, escultura e artes da imaxe como a fotografía, a banda diseñada e o cómico ou o deseño gráfico terán o seu oco nunha exposición que xirará en torno ao Camiño de Santiago. Un achegamento que supón para 12 dos artistas galegos pertencentes á Academia parte da nosa identidade. Unha forma de interpretar, crear e reflexionar sobre a unión entre a arte e o Camiño de Santiago a través das vertentes plástica e teórica. Facer Camiño fai a súa parada no Museo Provincial de Lugo a Tobindeiro 4 de outubro en horarios de mañá e tarde. Ademais, para garantir as medidas de seguridade, será necesario solicitar cita previa no seguinte teléfono de contacto.